Decidimos este curso abordar o tema das conserveiras e baleiras na vila de Cangas. Aborda moitos temas. Primeiro, recollida de testemunhas. A través desas testemunhas a idea é recoller léxico. Aboa, que facías aquí en Bazar? Podes ir a empacar, podes ir a limpiar, podes ir a limpiar bonito. Mientras que facíamos as entrevistas tamén íbamos preguntando palabras que non entendíamos para explicar despois en clase. Dar servizo era cando as rapaciñas pequenas empezaban con 13 ou 14 anos e non estaban aseguradas, non podían traballar nas máquinas. Entón iban dando os panos para secar as anchoas ou os estropallos. Empacar, que é o que facían cando para meter os peixes nas latas e cerralas. Había unha persoa logo que as pesaba por se tiñan peixe de menos ou de máis. Traballar ao marraxo significa traballar sen parar. Por exemplo, ti onde te mandaban traballar normalmente? En unha máquina de cierre, a cerrar latas. Era difícil ou era fácil? Moi fácil non era, era bastante complicado, porque a máquina tiña que cerrar, aceitar e poñerlle a tapa, a lata e todo. Tiña que facer toda a máquina. E tiñas que estar moi pendiente para facer as cousas. Unha das actividades que se deseñaron para o proxecto foi a creación dun blog. En Escuchador a lingua chamamos así porque escuchar significa quitar as puntas e nós, para crear o blog, tivemos que coller as cousas máis importantes, quedábamos co léxico para que non se perdese. O que estamos facendo realmente é escuchar, é dicir, ao investigar estamos sacando a cuncha e chegando a cerna, a esencia da lingua. É interesante aprender estas palabras porque podense perder. Agora nós as vamos a ver e podemos poder ensinalas. Tamén é algo interesante porque é a historia do noso povo que cando seamos maiores podemos contarlle a nosos fillos e a nosos netos. Ben falado. O que non está nin quente nin frío está Mono. Os libros teñen moitas Páxinas. Póñense nos pés para non telos fríos. Calcetins. Excusades. As baleas barbadas non teñen dentes, senón unha especie de enormes pentes que fan de filtro. Cando abren a boca meten dentro todo o que poden e ao pechala sai a auga e quedalles dentro o sólido comestible. As barbas das baleas son de queratina, igual que os cornos e as uñas. É unha sustancia dura pero elástica. Por iso, antes de que se inventase o metal laminado ou o plástico, das barbas das baleas facíanse as variñas dos paraugas ou dos xustillos. Por iso, ás variñas dos paraugas aínda lle chamamos baleas. A cría da balea chamase baleato. Así que xa saben de onde ven o apelido galego baleato, un apelido que está moi centrado en Santiago e na comarca Val do Dubra, Tordolla, Trazo e Oroso. Como ven, son concellos que non son mariñeiros, o que indica que o apelido originariamente debeu de ser un alcume, pero iso en tempos moi remotos porque en 1349 xa en Santiago había un notario que se chamaba Xoán Baleato. Abor.